Moi boas, eu son Marina e hoxe vou recomendar un libro un tanto especial. Un libro escrito por dúas irmás galegas que tras moito esforzo e prazer polo seu traballo obtiveron o Premio Marta Mata de Pedagogía en 2016 por este libro, Os fíos de infantil. Ángeles e Isabel Abelleiras son as autoras dun libro que está cheo de experiencias, de ideas e de reflexións críticas para crear unha escola de calidade e con creatividade. Unha escola onde non solamente importan os nenos, senón que tamén aparecen as súas familias e o resto da comunidade escolar. Este libro contén unha especie de guía de recursos que melloraría as competencias, obviamente tanto dos mestres e mestras, pero tamén dos pais, das nais, dos avós, das aboas e de todas esas persoas que coidan e, polo tanto, ensinan e tamén aprenden cos máis pequenos e pequenas. Eu tive a sorte de poder asistir a un encontro con elas e de poder sentir como falan sobre os seus nenos e nenas e como dicen que teñen experiencias de vida. Se vos tamén queredes sentir iso, podedes ir ao seu blog Innovarte, que é un referente dende fai moitos anos para toda a comunidade educativa. Pero volvemos a este libro. Como sempre, imos deleitarvos cun anaquiño dele. É bastante habitual que na escola infantil se elaboren manualidades en serie para levar ás súas casas. Nós non somos moi partidarias, xa que non lle vemos sentido, posto que non atenden os intereses individuais dos nenos e nenas. Somos conscientes de que son inercias que lastran a educación infantil, de tal xeito que moitas familias se mostran extrañadas cando non se realizan. Aquí son fundamentais as conversas que se manteñen cos proxenitores, xa dende o inicio de ciclo, e os argumentos que lles dean para descartar esas elaboracións case tradicionais. Hoxe, as bibliotecas municipais recomendan Os fíos de infantil.